Despois dun comezo de verán complicado, o bo tempo destas datas cambia de novo a previsión da vendimia nas adegas. A boa climatoloxía favorece a que a uva madure antes, co que os técnicos xa sinalan o comezo da colleita sobre o 10 de setembro. Sí, pois a pesar que foi un ano complexo e todo eso, retrasou a vendimia pois aí un par de semanas casi, pois mira, agora levamos un tempo pois bastante bo, o cual pois xa nos dá un pouquiño máis de alegría, non? Que estamos retrocedendo hacia atrás, o cual a previsión que había de vendimia do día 15, pois podemos andar rondando xa o día 10, o día 12, o sea que moi ben, con este calor era necesario para que todo avanzara un pouquiño. Nesta fase de maduración defínese a acidez, os arumes e o grado alcohólico das uvas. Os estudos das adegas sinalan a unha colleita abundante e de gran calidade. Pois a verdad que é unha colleita boa, e salvo aqueles problemas que houve ao principio ou aqueles viticultores que realmente pois quizá lle afectou un pouco a colleita e están aí un pouquiño con unha colleita regular, en general hai unha boa colleita e a uva está moi sana, non? A que foi adiante pois é unha uva moi sana e está moi ben, con unha cantidad interesante, o cual creo que se prosigue así pois pode ser unha colleita boa. Nesta época xa remataron traballos como a aplicación de tratamentos, pero aínda hai tarefas que os viticultores teñen que realizar para garantir unha boa colleita. En esta fase, pois, o máis importante é manter as parcelas limpias para que haixa boa aireación e boa ventilación e, sobre todo, pois, ter o racimo esfollado. Canto limpio, canto máis aireado, mellor. Entón, son as dúas cousas principales que van a axudar pois, a todo eso que falamos. Os técnicos de campo continúan pendentes do tempo. A climatoloxía podería volver cambiar as previsións e incluso favorecer a aparición de enfermidades como a brotitis. De cara á vendima, os técnicos tamén aconsellan ter todos os materiais preparados e desinfectados e tratar con moito coidado as uvas.